grazas por poder estar aquí con vos coxe. Presento os meus compañeros, José Manuel Puga, o número 3 da candidatura, e José Baltar tamén vai na candidatura, e a persoa que está aí na sala de máquinas, que é un traballo por diante bastante, bastante potente. Ele é de Palmés, Puga é da Carballeira, ainda que agora temolo aí exilado en Pardas, pero era da Carballeira. Eu son na zona do Xardín, aí nacín, aí me criei, hasta que fai poucos anos me fun para a carretera da Granxa, que é onde estou vivindo agora. Bueno, o que estamos facendo desde hai moitos meses, porque nós xa eleximos o candidato e unha parte da candidatura hai 8 meses, o sea que nós fixemos os deberes. Bueno, estamos nos reunindo con todos os colectivos da cidade, asociacións de veciños, colectivos culturais, co comercio estes días, porque bueno, somos conscientes tamén da súa situación e das alarmas que levan dando desde hai tempo, e o que estamos un pouco bueno, pulsando cale a situación da cidade, e sobre todo escoitar pues, as necesidades, as demandas, as queixas, as suxestións, bueno, que nos vos trasladedes. Nos estamos prácticamente xa configurando o programa electoral.